Continuamos coa nosa exposición Isaac Díaz Pardo, o triunfo do equilibrio. E hoxe imos nos ofrecer unha peza singular que ten unha anécdota detrás moi interesante. Cando Isaac Díaz Pardo puxo en marcha a fábrica de cerámica de Sargadelos, comezou a organizar unha serie de cursos baixo o título de Experiencias da Escola Libre e do Laboratorio Cerámico. Nestes cursos, alumnos de todas as partes do mundo pasaban uns días de verán na fábrica de Cervo, formándose e compartindo experiencias cerámicas. Nos arquivos da Fundación consérvase diversa documentación relativa a estas actividades. O folleto co programa da organización. O mapa que se lle entregou aos asistentes para ver a ubicación das instalacións onde se iban a realizar estes cursos. Os cadernos do seminario, coa publicación das memorias destas experiencias. O folleto do Museo Carlos Maside, onde se facían exposicións temporais coas pezas resultantes dos obradoiros. E, como non, a invitación á súa inauguración. Curiosamente, unha daquelas pezas feitas durante o curso, a que corresponde á artista alemana Claude Meissner, foi enviada por Isaac Díaz Pardo a Camilo José Cela como agasallo no ano 1977. A curiosidade da peza é que se trataba dunha camiseta cerámica coa candidatura ao Premio Nobel para Camilo José Cela. E como colofón a esta explicación da camiseta que guardamos na Fundación, non podo menos que facer a exposición aquí, neste sitio, xunto ao Premio Nobel de Camilo José Cela. Agardamos que vos gustase esta peza e emplazámosvos a que vexades novas pezas da exposición virtual Isaac Díaz Pardo, o triunfo do equilibrio. Moitas grazas.